Impulso ao futuro polígono de Ribeira. A alcaldesa e a conselleira de Industria asinaron un protocolo de colaboración para o desenvolvemento do futuro polígono. Será Xestur o encargado de executar o proxecto de construción do Parque Empresarial de Pedras Vermellas. Que tal, saúdos? Melloras na contorna das Torres de Oeste en Catoira. A Xunta destinou 400.000 euros a posta a punto desta zona, incluindo a creación dun espazo de información turística, unha nova iluminación ou a mellora da accesibilidade ao monumento. Ao mesmo tempo, o Goberno galego reforza a súa colaboración coa Romaría Vikinga. Conclúese en éxito a terceira escavación no cemiterio de Vilacova de Lousame na procura dos restos de Manuel García Hermo. Os traballos centráronse nunha área exterior do Campo Santo a raíz do testemuño dun veciño que situaba na zona o soterramento de 2 corpos. A Azucreira de Portas prepárase para acoller unha nova edición do Porta América. O festival arranca este xoves cunha programación de gala na que mantén a súa dobre aposta, o mellor da música e o mellor da gastronomía. Dende a organización avisan de que as últimas entradas están aínda á venda. Calculan ter unha afluencia diaria dunhas 20.000 persoas. Entre tanto, este venres arranca en Marín a Festa dos Viños da Indicación Xeográfica Protexida Ribeiras do Morrazo. 3 adegas achegarán aos marinenses as súas elaboracións dende as casetas instaladas na Alameda. A quinta edición desta cita volve coincidir co comezo das festas da Virxe do Carme. Pois con todo isto comezamos. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Impulso, novo polígono de Ribeira. A alcaldesa de Ribeira e a conselleira de Industria asinaron un protocolo de colaboración para o desenvolvemento do futuro polígono. Será Xestur o encargado de executar o proxecto de construción do Parque Empresarial de Pedras Vermellas. As obras do futuro polígono industrial de Ribeira poderían estar licitadas a finais de ano. Así o informou a conselleira de Industria no acto de sinatura do protocolo de colaboración co Concello de Ribeira para que Xestur asuma a modificación e execución do proxecto. Iniciamos xa a contratación desa modificación, desa adaptación do proxecto. Ten 3 meses de execución, se non me equivoco, o xerente o proxecto e, polo tanto, pois o que calculamos é que a finais deste ano 2026 xa estaremos licitando as obras de acordo a ese proxecto que, como digo, xa estará adaptado cos detalles correspondentes e co grado de desenvolvemento preciso para executar as obras. Este protocolo permitirá modificar o proxecto inicial que establecía as bases para planificar unha execución cun maior detalle técnico, tal e como require unha obra de semellante envergadura. Pois decir que vai a seguir sendo un polígono de titularidade municipal, que efectivamente vamos a contar pois co apoio, non? Xestur, desde logo, pois é un referente en canto a este tipo de obras, teñen todo o que nós non temos para poder sacalas adiante, non só no ámbito técnico, sino tamén no ámbito económico, e polo tanto, pois o Concello vai a estar apoiando, vai a estar a carón de Xestur para facer todo o que sexa preciso en canto a, bueno, a disposición de terreos, autorizacións, etcétera, e tamén nos imos encargar pois do que é toda a parte de servicios que lle den pois vida a ese polígono, como pode ser pois o saneamento ou pode ser pois a auga de ser necesario. A actuación cun investimento estimado de máis de 15 millóns de euros suporá a creación de 260.000 metros cadrados de chan industrial para dar cobertura a unha demanda histórica do empresariado local. Saben a demanda que temos en Ribeira do tema do suelo industrial e nada, seguiremos traballando para que todos os empresarios de Ribeira pois ahora se vexan o fruto de todo o traballo que levamos a cabo. Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Mi Electro, mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste.
A Xunta publica no portal de contratos públicos a licitación da concesión do servizo da Escola Infantil do Hospital do Barbanza por un importe de máis de 400.000 euros. O servizo destinado a nenos e nenas de 0 a 3 anos busca facilitar a conciliación da vida persoal e laboral do persoal do Hospital Comarcal, así como tamén do resto de familias que utilizan esta escola. O contrato terá unha duración de 3 anos con posibilidade de prórroga ata un máximo de 2 anos máis. As empresas interesadas en participar neste concurso teñen de prazo ata o vindeiro 27 deste mes de xullo para facelo presentando as súas ofertas. En tribunais, a sección sexta da Audiencia Provincial da Coruña condena a 2 anos de cárcere a un auxiliar de axuda a domicilio por estafa. O tribunal declara aprobado que a acusada, veciña de Ribeira, coñecía o PIN da tarxeta bancaria da vítima, así como que realizou transferencias a unha conto seu nome e cargos con esta tarxeta, aproveitando a confianza da relación laboral entre ambas. A sala, tras valorar a proba documental bancaria, as facturas e as contradicións da acusada, conclúe que existe proba suficiente da autoría e da continuidade delituosa. Ademais, aplica a agravante de abuso de confianza e a atenuante de dilacións indebidas. Aínda así, a sentenza non é firme e cabe posibilidade de presentar recurso ante a Sala do Civil e Penal do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Melloras na contorna das Torres de Oeste en Catoira. A Xunta destinou 400.000 euros a posta a punto deste espazo, incluindo a creación dun punto de información turística, unha nova iluminación ou a mellora da accesibilidade ao monumento. Ao mesmo tempo, o Goberno galego reforza a súa colaboración coa Romaría Vikinga. A contorna das Torres de Oeste estrean distintas melloras. A Xunta destinou ao proxecto de posta a punto deste espazo 400.000 euros. Entre as actuacións destaca a creación dun punto de información turística e un proxecto de recreación virtual que permite ao visitante achegarse á época das invasións normandas. O que se trata é de mellorar a experiencia do visitante, destacando pois esa historia que teñen as Torres do Oeste e tamén, por suposto, potenciar o que é a Romaría Vikinga, que é unha festa que tamén é festa de interese turístico internacional desde o ano 2004. O proxecto inclúe tamén un cambio na iluminación do conxunto. Unha parte máis vistosa pode ser a iluminación, que vai ser un reclamo moi importante. Tamén pois esa visita máis concreta e máis explicada ás torres e este pequeno centro tamén de interpretación, ademais da mellora de outros elementos que tamén aproveitamos co investimento dos fondos Next Generation pois para eliminar unha pérgola, mellorar unha figura do apóstolo Santiago, mellorar tamén pois as cubertas. A destacar tamén melloras na accesibilidade deste espazo declarado ben de interese cultural. Este proxecto que para nós era moi importante porque temos unha sensibilidade e a Xunta tamén, o director xeral e o delegado, sobre todo para facilitar o acceso a persoas con dificultade de mobilidade, non? Que ata agora había unha cadea aquí, en pouco pois eliminarémola para que se poida acceder esas persoas, non? Pero tamén é moi importante para nós porque este acceso agora vai nos permitir, no caso de algún percance cando se está celebrando a Romaría Vikinga, que sabemos que xunta moitísimas persoas, pois que este acceso nos permite chegar ali con medios que poidan, digamos, que solucionar esa papeleta. No marco desta colaboración, a Xunta tamén reforzou a súa aportación á Romaría Vikinga, un evento o que Turismo de Galicia chegou máis de medio millón de euros dende 2013. Ademais, o alcalde salienta tamén o impulso ao Camiño do Litoral coa promoción que supón para o municipio. Estamos moi contentos porque o Camiño do Litoral, que tamén está promocionando a Xunta, vai a ter unha das súas etapas e nós tamén traballando da man de todas as institucións temos xa diseñada a recuperación do Camiño Real ata o término municipal de Vilagarcía e por aí transcurrirá
este camiño do litoral. Estas actuacións executadas aquí nas Torres de Oeste márcanse no plan Xacobeo Next Generation cofinanciado pola Unión Europea a través dos fondos do Mecanismo de Recuperación e Resiliencia. Bueno, e a volta da publicidade temos moitas cousas en axenda, a Festa do Viño de Marín, o Porta América en Portas, o Festival de Bandas de Música en Ribadumia ou a Feira Medieval de Noia. Pois aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. Conclúese en éxito a terceira escavación no cemiterio de Vilacova de Lousame na procura dos restos de Manuel García Hermo. Os traballos centráronse nunha área exterior do Camposanto a raíz do testemuño dun veciño que situaba na zona o soterramento de 2 corpos. A esperanza das familias de Manuel García Hermo e de María Josefa Becerra comeza a esvaecerse tras a terceira exhumación realizada no cemiterio de Vilacova na busca dos seus restos. La tercera ya muy desilusionante, ya esto es una decepción muy grande porque si no hay una gran casualidad de que se abra una zanja o así por cualquier cosa y aparezca de casualidad ya no va a aparecer. Esta semana comezaban os traballos para tratar de localizalos tras o testemuño dun veciño da zona que sinalaba unha área exterior do cemiterio como lugar onde o seu avó enterrara 2 corpos. Estábamos terminando la excavación de 2025 cuando un vecino de Vilacova nos aseguraba que aquí afuera, fuera del cementerio, su abuelo había enterrado en la guerra, no sabía precisar el año, pero sabía que había sido un muerto de la guerra. Nos habló precisamente de 2 muertos, ¿no? De 2 personas que su abuelo decía que había enterrado allá afuera. Su testimonio era un testimonio que en principio parecía muy fiable porque era un testimonio prácticamente directo de un abuelo que le cuenta a su nieto dónde había enterrado unos cuerpos, ¿no? Sin embargo, bueno, por eso nos ilusionó la idea de poder pedir nuevamente el apoyo a la Diputación para que nos permitiera intervenir en este espacio. Y así lo hicimos. La Diputación se brindó a facilitarnos la gestión de toda la cuestión económica y toda la cuestión administrativa. Contamos con la inestimable ayuda del arqueólogo Andrés Bonilla, de la empresa de arqueología que ya había excavado en 2025. Y en este año, ahora mismo, ayer empezamos la exhumación aquí, el intento de búsqueda de otra vez de Manuel García Hermo y de María Josefa Becerra Laíño. Y desafortunadamente pues comprobamos ayer aquí que en el espacio que hemos excavado no hay nada. No solamente que no están, sino que nunca ha existido ningún enterramiento humano de ningún tipo, ¿no? Dende o 2022 foron 3 as excavacións realizadas na zona, 2 delas financiadas pola Deputación da Coruña a través da Área de Memoria Histórica e Dereitos Civís. Que ten 2 vertentes este traballo memorialístico, non? Por un lado, a dignificación das familias, devolverlle os restos dos seus familiares asesinados durante o golpe de Estado do 36 para que podan enterralos dignamente donde eles desesen velalos, e por outro lado tamén para a sociedade, porque aínda que aquí non atopáramos os restos das persoas que se estaban buscando, temos que dar a coñecer á sociedade que eses corpos siguen estando aquí, que seguimos tendo persoas enterradas nas cunetas que foron represaliadas, asesinadas, e non só elas, senón as súas familias durante moitísimos anos, durante toda a ditadura. Seguimos con máis actualidade. O Concello de Pontevedra reforza o seu convenio coa FAMPA para a xestión das ludotecas de verán e Nadal. Trátase dun acordo a 4 anos que incorpora un incremento anual do 2,5%. Así, a nova dotación supera os 456.000 euros da chega. A verdade é que a FAMPA realiza unha boísima labor. Estas ludotecas, tanto as de verán como as de Nadal, son un apoio que eu diría casi imprescindible para as familias de Pontevedra, e a intención tanto do Concello como da FAMPA é continuar dando este servizo e colaborando para que este servizo poda estar en marcha, e polo tanto vimos que era importante incluir ese incremento do 2,5% anual para que a FAMPA pudese traballar con algo máis de soltura.
No caso das escolas do verán, desenvolveránse durante os meses de xullo e agosto en 10 centros educativos públicos. Habilitaránse 5 ludotecas no ámbito rural e 5 no urbano. Dentro destas últimas, establecese como obrigatoria a apertura do centro de Monteporreiro para dar resposta ao elevado volume de poboación do barrio. A previsión é atender 1.200 nenos e nenas de entre 3 e 12 anos. 9 das ludotecas impartiránse en lingua galega e unha en inglés. Pola súa banda, Ludo Nadal terá lugar durante todos os días laborables non lectivos do período de vacacións de Nadal en horario de 9 da mañá a 2 do mediodía en 2 centros públicos de Pontevedra. Están deseñadas para dar cobertura a un mínimo de 150 prazas. Unha das ludotecas impartirase íntegramente en galego e a outra en lingua inglesa. Para optar a unha das prazas gratuitas é requisito que as crianzas estean empadroadas en Pontevedra. O proceso de adxudicación priorizará a aqueles nenos e nenas matriculados en colexios públicos do Concello, dando cabida a alumnos de outros centros só no caso de existir vacantes. Así mesmo, o baremo da FAMPA priorizará a conciliación das familias nas que traballen ambos proxenitores ou titores legais, xunto coas familias numerosas. O convenio reserva un 10% das prazas para menores derivados polos servizos sociais municipais. O novo acordo terá que ser aprobado polo Pleno Municipal. Este venres arranca Marín a Festa dos Viños da Indicación Xeográfica Protexida Ribeiras do Morrazo. 3 adegas achegarán as súas elaboracións dende as casetas instaladas na Alameda. A quinta edición da cita volve coincidir co comezo das festas da Virxe do Carme. Do venres 10 ao domingo 12, os viños da Indicación Xeográfica Protexida Ribeiras do Morrazo estarán de celebración. A Alameda de Marín acolle a quinta edición da súa festa. Queremos seguir impulsando por quinto ano esta festa, que é un sector moi importante para o rural, para o Morrazo, para poder facer desta, da gastronomía e do sector vitivinícola un impulso grande nesta comarca. A cita volve ser parte do tiro de saída das festas do Carme. Este ano participarán 3 adegas: Adega de Ardán de Marín, Os Areiros de Vilaboa e Reboraina de Redondela, todas elas pertencentes á asociación desta IXP. O apoio dentro do Concello de Marín ás 3 bodegas, coa ilusión de que nos próximos anos sigan incluíndose máis bodegas a esta festa e poida consolidarse como un referente dentro da programación das festas do Carmen de Marín. Moi interesante que todos colaboremos, que todos fagamos un pouquiño de mundo, esa ventana ao exterior de que sea a IXP Ribeiras do Morrazo. Quero agradecer ao Concello esta quinta edición da Festa do Viño Ribeiras do Morrazo, porque, no principio eu sempre digo o mismo, esta festa iba a rotar, espero que rote por outros concellos e que non se ubique sempre na mesma zona, porque temos que darlle paso a todos os municipios e a todos os concellos. A oferta vitivinícola estará acompañada de propostas gastronómicas. Na Alameda instalarase tamén un stand para ofrecer tapas de polvo en distintas elaboracións. Vamos a poñer a gastronomía nesta edición para que a xente poda disfrutar dun bo pulpo, porque a xente realmente, cando escoita viño e polvo, o único que se pode vir á cabeza é Rías Baixas. A feira estará aberta o venres de 8 da tarde a 12 da noite e o sábado e domingo de 12 a 3 do mediodía e de 8 a 12 da noite. A Azucreira de Portas prepárase para acoller unha nova edición do Porta América. O festival arranca este xoves cunha programación de gala na que mantén a súa dobre aposta, o mellor da música e o mellor da gastronomía. Dende a organización avisan de que as últimas entradas aínda están á venda, calculan ter unha afluencia diaria dunhas 20.000 persoas. En tan só 2 días esta imaxe dará paso esta outra. A Azucreira de Portas prepárase para unha nova edición do Festival Porta América. Tenemos artistas de Galicia, como siempre. Tenemos fillas de Casandra, Soel, Eladio de Seres Queridos, Grande Amores. También tenemos artistas del resto de España, como Rigoberta, Hombres G, Dani Martín, Amaya, M-Clan.
y también artistas del otro lado del charco, que tenemos a Instituto Mexicano del Sonido, Orquesta Mendoza, Norte, con Meridian. Son algúns dos nomes que dan forma ao cartel que arranca este xoves e se prolongará ata o sábado. Unha ampla e variada proposta musical nun festival que ten outro piar da súa oferta na gastronomía. Este ano o Show Rocking contará con 68 tapas elaboradas por 38 chefs, que suman 22 estrellas Michelin. Cada tapa terá un prezo de 5 euros. Muy pocos festivales gastronómicos o congresos gastronómicos en todo el mundo, pero contados, que tengan el cartel de cocineros que tiene Portamérica. Unha receita de éxito que fará que este ano pasen pola azucreira ao redor de 20.000 persoas cada unha das xornadas. De feito, o ano pasado o Portamérica reuniu en Portas 65.000 asistentes e xerou un impacto económico estimado de 18 millóns de euros. Hai que pensar que este é un puebliño pequeno, que escasamente somos menos de 3.000 habitantes, a nós son as festas patronales. Todo isto valeulle o recoñecemento do Goberno do Estado como acontecemento excepcional de interese público. A figura entrará en vigor en outubro deste 2026 e estenderase ata o 2029 para potenciar a música iberoamericana, a gastronomía e o proxecto Respira. Ten que ver coa sostenibilidade social, ten que ver con mellorar universalizar a cultura a nivel tamén de prezos, ten que ver con sacar a xente da casa, ten que ver con abandono de pantallas, ten que ver con, intentar preservar para moita poboación temas como saúde mental. O Portamérica conta coa colaboración da Xunta de Galicia e da Deputación de Pontevedra. O festival está integrado na programación concertos do Xacobeo impulsados por Turismo de Galicia e na marca Rías Baixas Fest da Administración Provincial. Lía estos días que había en torno a 1.400 contratacións. Imagínense o que supón. Para eso, xa digo, para un concello como Portas, chegar a ser internacionais e manter eso. Eso creo que é algo que buscamos para Galicia, para o Xacobeo e a Galicia calidade. O festival contempla tamén medidas ambientais e sociais. É o caso da plantación de máis de 8.000 árbores nos montes da contorna para compensar a pegada de carbono ou iniciativas en materia de accesibilidade e inclusión, como habilitar espazos adaptados para mobilidade reducida, cartelería adaptada para persoas con autismo ou accións para recadar fondos para a Asociación Española contra o Cancro. Máis propostas en axenda, chega a quinta edición do Festival de Bandas de Música de Ribadumia. A cita vai ser este vindeiro sábado no Auditorio Municipal. Na proposta, ademais da formación anfitrioa, a Agrupación Músico-Cultural de Ribadumia, participarán a Banda de Música de Arca e a de Agolada. A música volverá a soar con forza esta fin de semana en Ribadumia. O Auditorio Municipal acolle o sábado a quinta edición do Festival de Bandas de Música, como anfitrioa a Agrupación Músico-Cultural do municipio. Hai un traballo musical moi importante detrás, pero tamén dende a nosa agrupación sempre apostamos por esa outra parte do traballo que facemos na banda, que é un papel educativo, no que intentamos fomentar valores tan importantes na sociedade como a capacidade de traballo, o traballo en equipo, a escoita, todos esos valores que se transmiten día a día e compartindo un mesmo obxectivo xuntos nos parece moi bonito, e este tipo de eventos nos axuda a que isto se siga construindo e sigamos medrando todos xuntos. Sobre todo por ao longo do ano de facer un traballo e transmitir tamén o que é a música a todos os veciños e veciñas de Ribadumia, non? Que non é tarea fácil, aquí hai que agradecer aos directores, por suposto, pero tamén aos pais, ás nais, a todas as persoas que de alguma maneira están facendo que os nenos e nenas sexan sobre todo eses protagonistas, non? E ao mesmo tempo que sepan transmitir o que é a música. Como formacións convidadas, a Banda de Música de Arca e a de Agolada. Dende a organización e o Concello animan a veciñanza a participar na proposta. Tamén a aproveitar a ocasión para visitar a mostra de Javier Padín, que tamén se expón no auditorio. Por lo tanto, dende o Concello de Ribadumia, invitamos a todos os veciños, a todas as veciñas e a todas as persoas amantes da música e da cultura que poidan disfrutar precisamente dunha magnífica tarde. Ao mesmo tempo temos que dicir que o Concello de Ribadumia
promovendo que é a actividade cultural do Concello. Estamos tamén, bueno, pues de alguma maneira promocionando os artistas locais, e hai ali unha exposición dun artista local do Concello de Ribadumia, de Javier Padín Pazos, e iso é unha oportunidade precisamente tamén para combinar o que é a música e o que é tamén pois esa gran exposición pois dun veciño daqui de Ribadumia. O festival será este sábado ás 8 da tarde. Lousame incorpora a súa programación cultural de verán unha cita coa música. Tras 4 edicións celebrándose en Noia, o Bolo Fest desenvolverase este sábado no Campo Vello de Cruído. Participarán 6 grupos da comarca e varios talentos emerxentes. Por primeira vez o Bolo Fest celebrarase en Lousame. A quinta edición dará comezo este sábado ás 3 da tarde no campo de fútbol Vello de Cruído. Ademais do DJ Pichi, que animará con sesións entre grupo e grupo, o cartel componse de 6 bandas e artistas, entre os que destacan varios mozos no espazo de novos talentos. Vamos a estar con un DJ todo o día que vai entre grupo e grupo, porque son 6 grupos. Entonces, no espazo de talento de talento xoven, temos a 3 grupos, 2 combos daqui da Escola de Música do Concello de Noia, que sempre colaboran con nós, con rapaces novos que empezan bueno, no tema musical, tocando, cantando, etc. E despois temos tamén un par de nenos que cantan isto que se leva moito ahora, que é trap, que fan bases eles para poñer un pouco en valor o que se leva ahora, que non é só ser músico, sino tamén ter ese talento para poder improvisar e levar a cabo ese bolo. Depois temos outro veciño daqui de Lousame, de Porto Bravo, que se chama Cayetano, que é xa un músico reconocido a nivel, bueno, pois en todo este ámbito moi conocido. Un grupo que se chama The Cods, a Dara Ridman, que é un grupo de Carnota, que é unha rapaza moi famosa tamén aquí pola Costa da Morte, e rematamos despois con Saramajos, que é un grupo tamén que entre Noia, Lousame e Portosín. Este sería un pouco o repertorio dos grupos. Dende o Concello quixeron agradecer a aposta da organización por trasladar ao municipio este festival, que busca a promoción dos artistas locais, cun evento dirixido non só a mocidades, senón a un público familiar. Para nós é un orgullo poder acoller este festival tan consolidado na comarca, é un orgullo poder traelo ao Concello de Lousame. Creemos que é unha importante novidade, digamos, no calendario cultural de todas as actividades que se fan ao longo do ano. Esperamos que sirva tamén para chegar ao público xoven e non tan xoven tamén, porque é un festival que acolle a todo tipo de idades. O prezo da entrada é de €1 anticipada e 2 en taquilla, que serán doados á Cruz Vermella. Este martes presentábase en Noia o cartel da súa feira medieval, unha das citas festivas máis multitudinarias de toda a comarca. A festa terá lugar na fin de semana do 18 de xullo. Nesta edición virá cargada de importantes novidades. Todo preparado en Noia para acoller unha nova edición da súa feira medieval. Será a fin de semana do 16 ao 18 de xullo. Trátase dunha das citas festivas ineludibles na programación do verán na localidade, e tamén a máis multitudinaria. Por esta razón, o novo executivo decidiu dar un pulo importante á edición deste ano, a primeira que organiza dende a súa chegada ao goberno tras a moción de censura. Tras moitos anos en facelo, o Concello retomará as rendas da organización e non delegará esta función nunha empresa externa, tratando de recuperar a esencia da feira. O Concello toma a organización directa da feira, vale? Asume directamente a planificación e a coordinación de aspectos tan importantes como a decoración, a programación e a dinamización da feira. Isto creo que vai a ser algo moi significativo, porque ademais vai a dar unha unificación en todos estes criterios e na mellora de funcionamento da propia feira en sí. Outro dos cambios máis significativos será a decoración e a animación das rúas durante os 3 días de celebración, incluindo actuacións de renome a nivel internacional, para facer así máis atractiva a festa. A animación é un aspecto fundamental no desenvolvemento e no atractiva que poda representar a feira aos veciños e a xente que nos ven a visitar. A animación da feira eu creo que é posiblemente ca decoración o segundo aspecto máis importante. A animación da feira crea ese ambiente medieval,
A Feira Medieval de Noia sempre se caracterizou por ter un grado de animación e de espectáculos moi representativo, moi singular, incluso en algunhas ocasións único, e queremos recuperar a importancia de animación. Este ano, ademais, recuperarase o desembarco, poñendo así en valor a importancia de Noia na época medieval como a porto comercial. Noia foi un porto importante na historia medieval, como ben todos sabedes, e hai que poñer en valor esa importancia que tuvo o porto de Noia, tanto a nivel comercial como a nivel de peregrinacións e de chegada de peregrinos a Santiago a través do porto do Ensino de Noia. Era un porto de marea, pero era un porto de referencia moi importante. Dende o Goberno confían en que os cambios introducidos redunden nunha mellora da feira, convidando a veciños e forasteiros a disfrutar dela. E antes de marchar, vela, este pasado sábado disputábase en augas da Ría da Arousa a 15ª edición da Regata con Galsa Volta a Sálvora. A proba organizada polo Club Náutico Deportivo de Ribeira reuniu un total de 21 barcos pertencentes ás categorías regata, cruceiro regata e cruceiro, chegados dende diferentes náuticos da zona. A regata, moi condicionada polas altas temperaturas e a falta de vento, deixou como vencedor na clase regata o Orión de Javier Pérez do Monterreal Club de Iates de Bayona. Na clase cruceiro regata, o triunfo foi para o Camping Ría da Arosa de José Manuel Pombar do Club Náutico Arousa Norte, e na clase cruceiro vencía o Bacor de Francisco Javier Villamil do Club Náutico de Portosín. Rematada a proba, nas propias instalacións do Náutico Ribeirense celebrouse a entrega de premios coa asistencia das diferentes autoridades, entre os que se atopaban o director xeral de Congalsa, Julio Simarro, patrocinador da regata, e o presidente do Club Náutico e Deportivo de Ribeira, José Luis Torres Colomer. E así rematamos, pero seguimos en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.